Bos días, gaélicos días. No episodio anterior vimos como o fútbol gaélico consolidaba as súas estruturas durante os primeiros anos do Estado Libre Irlandés. A Liga Nacional, a reorganización da Asociación Atlética Gaélica e a consolidación de Croke Park estaban a poñer os alicerces dun deporte máis sólido. Agora, imos ver que sucede cando esas estruturas comezan a dar froito. Porque entre 1940 e 1969 o gaélico cambia de escala. Sen deixar de ser o deporte da parroquia, do club e da comunidade, convértese tamén nun fenómeno social de masas capaz de mobilizar a toda Irlanda. E hai algo fascinante nesta historia. Canto máis grande se facía o fútbol gaélico, máis dependía da mesma xente de sempre, das rifas do club, dos voluntarios, dos veciños que marcaban as liñas do campo ou vendían entradas os domingos. Esa tensión entre espectáculo nacional e raíces populares vai nos acompañar durante todo este período. Durante a Segunda Guerra Mundial, Irlanda mantívose neutral. No Estado irlandés, aqueles anos recibiron o nome da emerxencia, de emergency, pero neutralidade non significou normalidade. Houbo escaseza de combustível, dificultades de transporte e limitacións de movimento. Mesmo así, o fútbol gaélico seguiu a medrar. Ao rematar a guerra, ese crecemento fíxose visível no lugar máis simbólico, Croke Park. O Estadio Nacional ampliouse varias veces durante os anos 40, 50 e 60. Reformáronse fondos, construíronse novas bancadas e aumentou a capacidade. O importante non son tanto as obras como o que nos contan. Cada ampliación era unha resposta a unha realidade nova. Cada vez máis persoas querían asistir aos partidos. As cifras son impresionantes. En 1960, a final do All Ireland entre Down e Kerry reuniu 87.768 espectadores. Un ano despois, a final entre Down e Offaly bateu o récord histórico do estadio con 90.556 asistentes. Compre deterse un intre nesta imaxe, 90.000 persoas acudindo a ver un deporte amateur nun país que apenas superaba os 2,5 millóns de habitantes. O fútbol gaélico xa era moito máis que un xogo, estaba a converterse nun ritual nacional. Porén, mentres Croke Park se enchía, moitos clubs seguían a funcionar grazas ao traballo voluntario. Os campos mantíñanse con rifas, bailes, colectas e horas de esforzo comunitario. A grandeza nacional descansaba, como dixemos antes, sobre unha base local sorprendentemente humilde. Nese contexto, apareceron equipos que marcaron época. O primeiro gran símbolo foi Cavan. Se no episodio anterior vimos como Cavan abría unha porta para o Ulster co título de 1933, agora atopámolos convertidos nunha auténtica potencia do fútbol gaélico. En 1947 conquistou o All Ireland contra Kerry no Polo Grounds de Nova York. A gran final do fútbol gaélico xogábase no corazón da emigración irlandesa. O capitán era John Joe O'Reilly, coñecido popularmente pola súa bravura como o galante John Joe, ou o valente John Joe. Unha figura tan admirada que chegou a ter unha estatua na súa honra en Cavan. Ao seu lado xogaba Mick Higgins, considerado un dos mellores defensas da súa xeración. Pero o máis importante daquela final non foron os nomes propios, foi a mensaxe que se transmitía. O gaélico podía cruzar o Atlántico e seguir sendo recoñecível para milleiros de emigrantes que botaban de menos Irlanda. Cavan repetiría os títulos de 1948 e 1952. Foi a súa idade de ouro. Nunca máis volvería a gañar un All Ireland Senior. Os anos 50 trouxeron outros protagonistas. Mayo conquistou os títulos de 1950 e 1951, cun equipo que segue a ocupar un lugar especial na memoria gaélica. O capitán Sean Flanagan representaba o liderado dun grupo no que tamén destacaban Eamon Munshee e Tom Langan. Langan quedou para sempre asociado a esta final de 1951. Nunha das xogadas máis lembradas do encontro, recibiu o balón preto da frontal da área e conectou un disparo que entrou pola escuadra esquerda da portería de Meath. O gol
axudou a encamiñar o segundo All-Ireland consecutivo de Mayo e máis de 70 anos despois aínda pode verse nas gravacións conservadas daquela xeración dourada. Tamén houbo outros éxitos máis excepcionais, como a vitoria de Luz en 1957, que co tempo adquiriron un valor especial. Aquel continúa a ser o único All-Ireland da historia dese condado. Pero a gran transformación chegou nos anos 60. Cavan, ese condado de fronteira, demostrara décadas antes que o Ulster podía producir campións, mas agora estaba a piques de caer outra barreira. Ata entón, ningún dos 6 condados da propia Irlanda do Norte conseguira levantar a Copa San Maguire, o campeonato de toda a Irlanda. Iso cambiou en 1960. Down converteuse no primeiro campión procedente dese norte esgazado e alterou o mapa tradicional do fútbol gaélico. A importancia do feito vai máis alá do deportivo. Nunha illa dividida politicamente dende os anos 20, o campeonato All-Ireland seguía a reunir equipos de ambas as dúas partes da fronteira. A vitoria de Down demostraba que o centro de gravidade do gaélico estaba a desplazarse. Detrás dese éxito estaba Barney Carr, frecuentemente considerado o primeiro adestrador moderno do condado de Down. As fontes atribúenlle unha aposta por un fútbol máis dinámico e ofensivo. No campo brillaba Sean O'Neill, para moitos un dos xogadores máis talentosos da historia do deporte. O'Neill era un extremo esquerdo que combinaba visión de xogo, capacidade anotadora e unha elegancia que impresionaba mesmo aos seus rivais. Down non foi unha sorpresa efémera. Gañou tamén en 1961 e en 1968, e entre eses dous títulos atopamos outro equipo lendario, o Galway dos anos 60. Galway conquistou 3 All-Ireland consecutivos entre 1964 e 1966. Os seus líderes eran Sean Purcell e Frank Stockwell, coñecidos popularmente como os Xemelgos Terríbeis, unha das parellas ofensivas máis célebres da historia do fútbol gaélico. Mentres tanto, Kerry seguía presente entre a élite grazas a figuras como o mediocampista Mick O'Connell, unha das primeiras grandes estrelas mediáticas do noso deporte. Todo isto sucedía nun país que seguía afrontando dificultades económicas. Entre 1951 e 1961, arredor de 400.000 persoas abandonaron a illa. A emigración, outra vez, marcaba profundamente unha xeración enteira de irlandeses. E paradoxalmente, este feito, negativo dende o punto de vista social, contribuiu de forma positiva a expandir os deportes gaélicos. En 1958, os xogos gaélicos chegaron ao afamado estadio de Wembley. O obxectivo era levar o fútbol e o hurling aos milleiros de irlandeses que vivían na Gran Bretaña. O éxito foi considerábel. En 1962, máis de 40.000 persoas acudiron a unha destas grandes xornadas gaélicas no estadio londiniense. A emigración afastaba persoas da Irlanda, pero ampliaba o espazo social do seu deporte. Outra revolución chegou en 1961, a televisión. Moitos temían que os espectadores deixasen de acudir aos estadios. Spoiler, non ocorreu. O fútbol gaélico aprendeu a convivir coa radio, coa televisión e coas bancadas cheas. O público multiplicouse porque agora podían seguir os partidos de varias maneiras ao mesmo tempo. E en 1969, a GAA deu un paso revelador ao crear Score. Score era unha especie de certame cultural da propia Asociación Atlética Gaélica, onde os clubs competían non cun balón, senón a través da música tradicional, o canto, a danza ou a narración oral. A decisión axúdanos a entender o momento que vivía a asociación. O club gaélico xa non era só un lugar para xogar o fútbol, era tamén un centro cultural e social. Quizáis esa sexa a mellor forma de resumir estas décadas. Entre 1940 e 1969, o fútbol gaélico converteuse nun espectáculo capaz de encher estadios, conquistar Nova York,
chegar á televisión e mobilizar centos de miles de persoas, pero nunca deixou de depender da parroquia, do club e dos voluntarios. No seguinte episodio veremos como esa Irlanda tradicional entra nun período moito máis convulso. O país cambia, o norte entra nunha etapa de violencia e o gaélico terá que adaptarse a unha realidade completamente nova. Como sempre, vémonos nos campos.